En primeiro lugar, agradecer o apoio aos grupos da oposición e a verdade é que a min me aburre escoitar o señor Tellado e que traslada a esta Cámara o debate que non pode facer no Concello de Ferrol porque os cidadáns e as cidadás decidiron que o Partido Popular non estivese no goberno municipal. Dende logo, non vou entrar nese debate, señor Tellado, e non sei se vostede lee ben. Si vostede lee ben, esta iniciativa tamén, evidentemente, asino eu, que ademais son a titular desta comisión, entendo que non teño que darlle ningún tipo de explicación, pero, bueno, lea ben a iniciativa, na que, por certo, vostede non se pronunciou en ningún momento, non dixo nada acerca da mesma iniciativa. Mire, sabe que pasa? Eu só dixen na miña intervención que as excusas valen o principio e que eu, como xa lle dixen, podo entender que en calquer proceso poida haber unha eventualidade. Evidentemente, non estamos exentos, ningún goberno está exento de que eso suceda. O problema é que esa eventualidade fai xa que levemos 15 meses de retraso e que fai un ano, cando preguntamos, esa eventualidade era a mesma, eu xa lle digo, repetinllo, díxenllo na miña primeira intervención. A Xunta fai un ano xa preveía que non ia haber acordo e as cousas non variaron un ano. Se pode admitir un certo retraso se hai un problema, pero que as excusas polo problema administrativo xa non serven, señor Tellado. E ademais vostede non quiso intervir ou non quiso pronunciarse sobre eso que eu trasladei e que é precisamente o que motiva que voltemos a traer esta iniciativa un mes despois, é que nos orzamentos deste ano a partida é moito inferior do que había inicialmente. É dicir, había 1,6 millóns de euros. Apareceu un problema polo que vostedes entenden que hai que facer maior obra e, polo tanto, maior gasto. E resulta que nos orzamentos de 2016 a partida é de 1 millón solo de euros. Como se come iso? Como se entende iso? Cales son as obras que vostedes van realizar? Ou é que non pensan rematar esas obras no 2016 e, polo tanto, deixarlas pendientes ao goberno, o que sexa, pero ao goberno que veña despois de vostedes? Porque dá esa a sensación. Vostedes non teñen compromiso ningún, por moito que queira vostede trasladar aquí, e, ademais, cando vostedes falan, oímos falar despois co tema das escolas infantis, cando vostedes falan de prazas públicas, están falando de prazas en centros concertados. Pero que me está contando? Pero, por favor, que me está contando? Si a residencia ten máis prazas as que están ocupadas agora, hai lista de espera, xa lle digo, lista de espera de varios milleiros de persoas para acceder a prazas públicas. E a realidade é que hai prazas públicas baleiras por unha decisión política. Polo tanto, vostede non se pronunciou sobre a iniciativa. O lógico, o normal, o admisible é que as obras se reinicien xa e as excusas non sirven. E non sirve que vostede veña a formar barullo, entre comiñas, aquí, con outros temas que nada teñen que ver con esta iniciativa. A realidade é que levamos 15 meses de retraso e que o Partido Popular está a ser incapaz de reanudar unhas obras que son, vamos, perentorias. Moitas gracias, señora Xoia.